E deste xeito chegamos á Lomba. Parece difícil de crer, pero sí, estamos xogando de visitante nesta volta da primeira rolda dos playoffs de ascenso. Despois dese empate inicial no Couto que nos deixou un pouco fríos a todos, hoxe toca remar. É certo que non xogamos na nosa casa, pero prácticamente ca xente vermella que hai hoxe é como así o fora. Veremos que nos depara este partido definitorio para a tempada entre Arosa Sociedade Cultural e Unión Deportiva Ourense.
penal. Lorenzo Rodríguez Gonzalo, Antón Lisandro, 14, Raúl Felipe, el campeón, Alessandro Fernández, y 93, Messi. Los primeros premiados tenemos de David expuestos. Gracias.
E así é como chegamos ao final deste apaixonante partido. Sobran as palabras despois do visto neste terreo de xogo na Lomba. Era un escenario máis que difícil, xa o sabíamos por experiencia. E despois dese resultado, ese empate na ida, a cousa parecía que se podía truncar. Apareceu o gol de Luismi, despois empata o Arosa, e sabendo que o tempo xogaba en contra do Ourense xa na prórroga, o gol de Labrada desatou toda a locura que ainda teñen estes, bueno, centenares de afeccionados ourensanistas que agora ás 12 da noite viaxan cara a Ourense. Mañá veremos moitas caras de sono na cidade, pero seguro que pagou a pena. Pouco máis temos que decir a estas alturas. Vémonos na próxima rolda. O Celta C Gran Peña espera xa para intentar acabar esa fase galega deste playoff de ascenso a segunda ref. Mandar, por suposto, e adicar de algún xeito este vídeo a David Rojo, que foi evidentemente a parte negativa do partido, desexarlle máis pronta das recuperacións, e nós, xa sabedes, vémonos na próxima. Eu, polo menos, iría seguindo as redes da Unión Deportiva Ourense, suscribindo en YouTube, seguindo en Instagram, bueno, xa sabedes todo isto, porque queda o mellor, queda o máis bonito, se Dios quere, e seguimos no camiño a segunda Real Federación. Vémonos na próxima, chao!